Grazas, presidente. Boa tarde a todas e a todos. Boa tarde, señor conselleiro. Ben, estamos falando de Rozas, un aeródromo construído polos nazis en 1943 en Castro de Rei, polo seu estratégico emprazamento sobre unha gran chaira sin tráfico aéreo con saída ao mar, que convertirase nun dos centros de investigacións no maior do Estado e un dos poucos de Europa. A Xunta, e vostede agora, insiste en que este centro só investigará estas aeronaves para ámbitos e objetivos civis, como a loita contra incendios, salvamento marítimo, conservación do patrimonio. Pero admiten que non controlan o destino que as empresas privadas ou o goberno central decidan dar os resultados obtidos nos ensaios. A Xunta pagará as empresas elexidas para as investigacións sobre drones e lles proporcionará o recinto acondicionado, as equipas e garantías de seguridade e confidencialidade. A cambio, o goberno galego terá a titularidade das patentes que se registren e uso gratuito, inda que non exclusivo, xa que, como vostede decía, o socio privado ten dereito a comercializar os seus inventos con outras compañías ou administracións, e aquí non quedan delimitados os fins do seu uso, cando os venden a terceiros. O aeródromo de Rozas é propiedade de INTA, que se encarga tamén de certificar os drones militares que cumplen os requisitos para ser utilizados con fines civiles. No debate sobre o Estado da Nación, celebrado en outubro de 2014, xa o presidente Feijóo anunciaba o investimento no aeródromo lugués de Rozas. O convenio asinado entre o goberno galego e INTA obriga textualmente a destinar as equipas e investigacións do proxecto a aplicacións exclusivamente de uso civil. Pero eu lle pregunto, pode a Administración galega controlar como aplican o investigado no recinto de Lugo as empresas, na súa maioría, pertencentes a grupos de negocios armamentísticos? Dende INTA advirten que, inda que Rozas non se desenrolarán investimentos e investigacións de uso directamente militar, as derivadas do que ali se indague son incontrolables. Isto son declaracións da propia INTA, que non ponga man no lume de que non teñan uso militar fora do uso que lle dé a Xunta de Galiza. O sábado 12 de setembro, o aeródromo de Rozas acolleu a primeira proba dun dron do exército en territorio do Estado, como recoñeceu o Ministerio de Defensa. Un Sitcher do exército de terra, unha aeronave non tripulada de fabricación israelí, utilizado en Afganistán, que efectuou un vuelo durante hora e media recorrendo unhas 5 millas. Foi o primeiro dunha serie de voos, cuso objetivo é obter o certificado de aeronavegabilidade que se lles exixe a todas as aeronaves que operan en espacio europeo. En xaneiro deste ano efectuouse un amplo despegue de forzas da OTAN no campamento de Santa Cruz de Parga. Case 800 persoas chegaron ás instalacións, nas que protagonizaron un operativo para analizar e practicar a resposta á petición de axuda dun país da organización que fose invadido. Trátase dun exercicio correspondente ás actividades de forza de moi alta disponibilidade como membros de diversos países e cun mando encomendado a un país concreto. A cada un dos países encoméndaselle cada ano a creación dun corpo destas características. No caso do Estado español, esta actividade se lle encargou a Brilat con sede en Figueirido, polo que se elexiu para este exercicio o campamento de Parga. Militares galegos e asturianos constituirán o núcleo desta forza conxunta de moi alta capacidade, unha brigada multinacional coa principal característica de que a súa capacidade de desplegarse en apenas 48 horas en calquera escenario da OTAN. De este modo, a Brigada Pontevedresa configúrase como a resposta militar da OTAN a amenaza yihadista, pero tamén a conflitos como os que se manteñen en Ucraína ou Rusia por cuestións territoriales ou calquer outro escenario onde a defensa colectiva e os intereses da OTAN estean xogo. En calquera caso, o feito de que a Brigada dispoña de 2 días para desplegarse dende a recepción da orden de intervención deixa claro
que non pode contar coa autorización do Congreso dos Diputados e Diputadas. Dende a Brigada incidiron en que a recepción desta orden de activación obliga a incrementar a disponibilidade da nova forza de moi alta disponibilidade, así como o desplazamento terrestre de vehículos desde as súas bases permanentes hasta portos e aeroportos de embarque. Un portavoz oficial de defensa afirma que esas homologacións técnicas se seguirán efectuando en Rozas cando funcione el centro de investigación da Xunta, pero con total seguridade e sen armamento. Ría pero o dron que España va a comprar a Estados Unidos foi empregado pola administración Obama en Pakistán, Yemen ou Somalia, polo que resulta difícil creer que os 4 Reaper comprados por defensa só se dedican a vixiancia, xa que dependerán de defensa e operarán a través do exército do aire. A unidade tendrá a súa sede en Torrejón, inda que se advirte desde o Ministerio de Defensa que os drons podrán ser trasladados desde Madrid a outras bases menos saturadas, porque necesitan lugares onde o voo non teña complicacións especiais porque para compartir o espacio aéreo. Unhas características que parece cumplir Rozas, polo tanto tamén nos preguntamos se Rozas vai ser a base militar destos drons que non van a estar na sede de Torrejón. Inda que se ten comprado para vixiancia, non significa que non se podan utilizar para outras cousas no futuro. O MQ-9 está preparado para cargar unha tonelada de explosivos, inda que en teoría o seu uso é militar, pero si se pode adaptar, digo, é civil, pero si se pode adaptar para uso militar. E dispón, ademais, de anclaxes para cohetes, Stinger, misiles e bombas. Si se decidir armalo, sería relativamente fácil, bastarían modificacións menores e un software específico. Eso é o que pasa con os drones civis, que se poden adaptar perfectamente a actividade militar. Para 2025, Europa xa debería de ter o seu propio vehículo aéreo de combate non tripulado, ese é un dos seus objetivos. Polo tanto, nos preguntamos se ese objetivo europeo de un vehículo aéreo non tripulado de combate é o que se está seguindo en Rozas. Porque a pesar da reiterada afirmación do goberno galego de que será destinado exclusivamente a uso civil, o constante recurso do goberno galego a mentira, igual que o goberno de Estado, deixa moitas preguntas sen contestar e xera grandes dúbidas. Por exemplo, poden ser adaptados e empregados os modelos de drones que se deseñan e construan en Rozas para obxectivos militares? Hai algún tipo de limitación ás empresas que van desenrolar este proxecto para que non podan vender a terceiros os seus inventos e van destinados a fins militares? Realizarás en prácticas militares da forza de moi alta disponibilidade en Figueirido no aeródromo de Rozas? Só deixar claro que nós non nos opoñemos á investigación ou desenrolo de drones para uso civil. É certo que en certos escenarios, como poden ser os incendios forestais, poden ser de moita axuda e poden incluso limitar ou mellorar as condicións de traballo dos traballadores de incendios forestais e tamén prevenir que se expoñan a circunstancias perigosas coa utilización destos drones. Pero nos caben serias dúbidas sobre a súa posterior utilización. Moito nos tememos que isto sexa o caramelo, unha industria envenenada, unha industria que como industria civil pode ser apoiada, pero con unhas derivadas perigosísimas que podían converter a Galiza nunha das áreas de Europa onde se desenrolen máis actividades militares para a OTAN, onde se desenrolen prácticas militares, voos de drones militares sobre o espacio aéreo galego para facer prácticas. Polo tanto, apoyando a industria, apoyando o avance, apoyando a investigación e a tecnoloxía, creemos que carece bastante de transparencia todo o que se leva falado neste Parlamento sobre esta actividade en Rozas e que o goberno galego non desminte o que di INTA sobre a posible utilización militar por terceiros dos avances e dos inventos que se desenrolen en Rozas. Para nós sería fundamental que vostede hoxe deixara claro o pobo galego que ese
esa actividade, esos investimentos co diñeiro público da Xunta nunca, se a máis, será dedicado a actividade militar e que, polo tanto, estará prohibida tanto a actividade militar da OTAN en Rozas como que as empresas adxudicatarias vendan aos seus inventos para, a terceiros para desenrolar armamento militar. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señora Martínez. Grupo Parlamentario Alternativa Galega de Esquerda, señor Vázquez.